que eu non puñía un vídeo. Tampouco ningún de vos preguntou, non pos vídeos xa. O sea, pode ser que non vos interese nada. Pero como algún sí, aunque son moi poucos os que o decides, hai que facer. Mira, estou para Ría da Arousa, aí atendes. Vale. Aí. E detrás, Río Ulla. E este sitio casi, onde se xunta o Mar da Arousa e o Río Ulla, está esta punta que lle chama a punta das 13 cruces, e nela, como ao longo da Ría da Arousa, hai unha serie de cruceiros que recordan o paso do apóstolo Santiago cara a Compostela, onde o enterra. Entonces, ben, parece un sitio adecuado para compartir con vos. Eu había visto este sitio dende o río, surcando cara a Pontecesures, pero nunca dende o continente, vindo por aí, por un camiño, un monte, tal, un pouco coche, un pouco a pé, e, bueno, chegamos ao sitio e quedan as fotos e os recordos. O sitio é espectacular, Ademais, é un sitio cargado de maxia, de tradición, sobre todo a tradición do camiño a Compostela, da ruta xacobea e dese paso do apóstolo fai 2000 anos, casi, non, menos, pouco menos, bueno, fai moito tempo cara a Iria Flavia a Pontecesures. Un sitio espectacular, o Mar da Arousa, que decir. E agora estaba recordando, para lá pasou o apóstolo e deixou unha huella para que dura centos e miles de anos e seguirá perdurando ao longo. Esperemos o que non perdure é que da lá para cá veñan os residuos de Altri, porque vai nos verter aí, arriba, Palas de Rei, pero o río vai nos conducir para aquí e vai chegar ao Mar da Arousa. Que dicir ten que os que coñecedes Galicia sabedes que os produtos das rías galegas son categoría, pero os do Mar da Arousa categoría e bandeira e mástil. Por lo tanto, coidadinho. Vexamos que as actuacións que se fan, a do apóstolo deixou unha huella que aínda hoxe, centos de anos despois, atrae xente de todo o mundo cara lá. Esperemos que por aí non baixe unha cousa que nos espanta a todos e que teñamos que marchar. Ata logo, a punta das 13 cruces e os seus cruceiros. Grazas, ata logo.